Muros adicará o pos adicional a obras, concretamente a 3 actuacións que o goberno local define de moi importantes e que contan cunha gran demanda da cidadanía. Nas últimas semanas, numerosos concellos da comarca celebraron plenos extraordinarios para votar a que se dedicará a asignación do post plus adicional da Deputación da Coruña. Moitos optaron por adicalo de forma íntegra ao gasto corrente, opción que descartaron en Muros. Como non o imos adicar a gasto corrente, que o imos adicar directamente a obras, temos máis marxe de tempo para aprobar este plan. Si se dedica a gasto corrente, hai que xustificalo non, perdón, hai que aprobalo antes do día 3 de novembro. Si se adica a obras, o prazo chega ata decembro. No noso caso, ímolo adicar íntegramente a obras, polo que temos máis marxe de tempo para aprobar. Estamos aí pendientes de, acabar de dibuixar ao 100% os proxectos que queremos meter, pero xa están falados no seo do grupo de goberno para elaborar unha proposta e levar a pleno. Proposta da que polo momento non se saben moitos detalles. Un pouco de todo, imos tentar mellorar algún parque, imos intentar mellorar algún camiño, creemos que son todo as obras que se plantexaron no seo do grupo de goberno e que non volas podo facer públicas antes de levarlle unha proposta tamén ao pleno, non? Pero creemos que son o que se plantexan son 3 obras distintas, non son obras moi grandes, pero sí creemos que son obras necesarias e que teñen sobre todo moita petición por parte da cidadanía. O Concello de Muros xa ten tamén a vista posta no Nadal, cuxa programación se está a pechar. Agora mesmo tiñamos unha reunión na que nos comentaban dende a área de cultura que estaban traballando na programación de Nadal, que xa case estaba lista. A colocación das luces leva xa de 2 semanas, porque a realidade é que co boom polo tema iluminación de Nadal que hai nos últimos anos, pois se queres chegar ao encendido o día 5 de decembro, que será o día que atendamos en Muros, teñencho que colocar antes. A verdade é que xa levamos 15 días coas arcadas colgadas e coa iluminación do casco. Faltan cousas, os elementos máis decorativos e máis grandes virános a colocar máis tarde. Esta se lle dar o último impulso ao programa de Nadal, que este ano contará con actividades en todas as parroquias do municipio.